Viñao aprenderon sobre a flora e a fauna deste río e como nos indica o estado sanitario das augas. A larva dunha libélula é un dos bichiños que habitan o río Viñao. Tamén hai cabaliños do demo e outros seres invertebrados dos denominados macro. A misión destes cativos de 10 a 12 anos é identificar estes animais que serven de catalizador do estado das augas. Estamos buscando que bichos son cada uno de los que hai aquí. Que aquí non aparece. Un caenido, efemeridos. Se teño un 10, é que o río está ben. Se ten un 2, un 1, é que está mal. E de momento encontramos isto, que é un ovo de un bichiño. Eses mesmos invertebrados son os que inspiran os artesáns dos anzois, que empregan unha ampla variedade de materias primas para elaborar encebos cos que atraer as troitas. Por exemplo, usamos moito plumas de pavo real, de avestruz, miramos os insectos adultos cando xa eclosionaron e intentamos buscar eses materiais que nos sirven para imitar o seu color, a súa forma, etc. ¿no? A Sociedade de Pesca do Río Viñao leva xa uns anos convidando os colexios a participar nesta actividade. Vemos que é moi importante que os rapaces salgan a natureza, que sepan o que os invertebrados e todo o que hai no río realmente, porque é un tema moi desconocido. Unha clase motivadora para os cativos coincidindo co inicio de curso. Pois ata aquí chegou o